Hola a todos, xa sabedes que en alalás anteriores andivemos polo Brasil. Pois esta noite decidimos volver porque quedamos fascinados ca cidade de Sao Paulo, unha mega metrópole onde os galegos tivemos que sobrevivir, e non foi fácil, porque os galegos que chegaron aquí a principios de século atopáronse un lugar inmenso, no que había xente de todas as partes, de todas as razas, de todas as culturas. Había descendentes de indíxenas de aquí do Brasil, había os descendentes dos negros escravos que viñeran de África, había europeos e había moitísimos asiáticos. Casi todos eles viñan para traballar nos grandes cafetais. Viñan a través dunha especie de emigración subvencionada, é dicir, que o goberno brasileiro pagáballes a pasaxe e buscáballes un traballo nas facendas de café. Sin embargo, os galegos, na maioría, non quixeron. Preferiron pagar a súa pasaxe e buscarse a vida na cidade, nada de campo. Sería porque eso de traballar nas terras dos outros, pois non lles gustaba. Quedaron aquí, abriron os seus pequenos negocios, cafeterías, bares, foron vendedores, foron cociñeiros, foron mecánicos. Hoxe imos coñecer algúns deses galegos. Un deles chámase José María Lagares. Está tan integrado que lle chaman xa Zé Lagares. É de Ordes, é gaiteiro e nada no mundo fixo que o separasen da súa música. O outro é Andrés Abruñeiras, que é tamborileiro, tamén de Ordes. Eles son, como vos decía, dous dos galegos que sobreviviron nos barrios de Sao Paulo, un lugar onde un pode ter de veciño a un alemán, a un chino, a un japonés, a un libanés ou a outros galegos. Así que esta noite vai haber moita beleza no Alalá, como dirían eles. José María Lagares naceu en Santalla de Moar, en Frades, pero nos anos 50 tivo que emigrar por o Brasil. Chegou a Sao Paulo e aquí traballou como cobrador de tranvía e camareiro. Pero a base de esforzo e ca axuda da familia, abriu un restaurante que rápido gañaría sona en Sao Paulo. Os clientes alucinaban porque José aderezaba os pratos que servía cas muiñeiras e jotas que aprendera en Ordes. Así, pouco a pouco, foise indo adiante criando os dous fillos que tivo, aínda que agora tamén ten unha terceira filla adoptiva de orixe brasileiro que xa coñeceredes. E todos cantan, tocan ou bailan. Son unha familia de artistas. De feito, un irmá del foi o que compuxo a famosa canción de Manuel do Campo, ca que vos ides rir un cacho. José, en cambio, sempre preferiu a gaita, en Galicia ou no Brasil. O son dunha carballeira é o mismo que o son de tocar entre rañaceos. Non, aí, non, moito mellor na carballeira lá, perto cerca da carballeira, non no meio da carballeira. Cerquiña dela, a carballeira pa lá e nós daqui, e toca entonces o sonido parece que vai entrando lá polo meio do... De ti cando tocas algunha vez vas a cara a carballeira, eh? No, sí, A túa cabeciña vas un pouco para a carballeira. Cando eu toco, eu sinto o que eu estou tocando e eu transmito eso para as persoas que están asistindo. Fálame de música, De fálame música? da primeira gaita que tuveches, que foi unha que fixeches ti, me parece. A primeira gaita que Alá en tive. Ordes. Eso foi un caso que é importante. Eu empecé a tocar aqueles ponteiriños que eu mesmo facía, pero o meu pai non lle gustaba que eu tocasse, porque quería que eu fose non quería que eu fose un gaiteiro, a ver se você me entende, que gaiteiro lá tiña un pouquiño de mala fama. Parecíalle que gaiteiro que era só pa andar de festa en festa e non sei o qué. Non era serio, va. E non era cousa que el quería po fillo dele, né? Ajá. Aí tiña un viciño noso que era músico e dixo: "Olla, do xeito que ti sabes tocar, ti tías que aprender música." Dixen eu: "Pois eu gustaríame tamén. Eu vouche traer a partitura." E pegou e trouxome unha partitura. Entonces eu empecé ca partitura lá, lendo eu sozinho ali, e o meu pai dixo: "Que estás facendo aí, ó?" Dixen eu: "Estou aprendendo a partitura que eu quero ser músico." Dixo: "Bueno, home, bueno, deixe iso pra lá, aprende unha profesión cualquera aí, un outro oficio, mas gaiteiro, músico. Non ves fulano de tal, alá", contoume aqueles, "non ves que anda de festa en festa e non xunta un tostón porque gasta todo en borracheras e unha cousa e outra." Dixen eu: "mas eu non vou andar en borracheras, mas eu quero ser músico." E cando me ve lá ca partitura e eu dándolle o dedo lá e do, re, mi, fa, tal cousa, el pegou así, pegou a partitura e Rompeucha. Rompeuma todiña. Cantos Olla, anos tiñas ata me arrepío. Cantos anos tiñas? Nesas alturas eu debía ter uns 10 ou 11 anos por aí. Aquelo foi un tremendo desgusto para el, pero antes de que José collera o barco para Brasil, seu pai arrepentiuse e sabendo que o fillo marchaba ao outro lado do mundo, mercoulle unha gaita, unha das boas de Basilio Carril. Pero non quería que José soubera que fora el e deulla a unha tía para que ela lla entregase. A tía cumpriu as ordes, pero a José non é fácil colarlla e de contado se deu conta de que aquel marabilloso agasallo era de seu pai. Fíxolle tanta ilusión que lle perdoou todo e a gaita non parou de soar ata Brasil. No barco que nós viñemos xa foi un suceso alá porque non tiña outro instrumento así pa facer pa agradar ao público. Entonces eu tiña que estar tocando directo, pero eu cansábame. Aí que é que eu fiz? No barco? <coughs> No barco, 15 días no barco. Tocaches 15 días. Pero verás, aí tiña un de Ourense, fortón, e dixo: "Toca, oh, que eu sopro che ti tocas, vai, ven pa aquí tocar, ven. Que, olha, todo mundo quere bailar e non temos o que facer, e veña, oh, ven." Dixo: "Bom, entón vamos experimentar." Aí ele experimentou. El puñese soprando e apertando o brazo e eu viráballe o ponteiro para outro lado, entonces eu sentábame na frente del e só tocando. De verdad? Aquelo tiña unha gracia. <laughs> Xa me imagino, dous homes tocando unha gaita. Aquelo tíñalle unha gracia que até fomos tocar para o capitán do barco, alá ¿Sí? en cima, e despois el fixo regalo para todos nós, el quedou todo contento polo ben que nós animamos durante a viaxe a turma, sabe? O sea que a tristeza esa que traían todos os emigrantes no barco, ti Eu tiráballa toda, pasáchela. tireilla toda, pa todo o mundo lá. Por aquí, por donde nós estamos pisando agora, era antiguamente onde eu tinha o Bar Galícia e a pensión, que chegaba justamente aí na estación donde é agora a estación da Conceição do metrô. Quando estaba trabalhando aqui, eles estavam aí fazendo o buraco do metrô todo aberto aí, eu xa sabía que eu iba ter que salir daqui. Entonces, ali máis na frente, tiña un salón grande vacío ali, e dixen eu, entonces eu vou montar a miña casa alá. Chégate aquí máis cerquinha de mí, filla. Que ti fuche sempre a miña compañera pa todo, sabe? Está aquí e axudoume Sí. moitísimo Cando en perdemos todo. a pensión, a primeira casa, deunos moita pena, pero despois empezamos a traballar. Todo o mundo viña a comer alá. Ao derrubarlle a pensión as cousas torcéronse un pouco, pero Fina e José non se arrugaron. Decidiron abrir un restaurante, o Batidao. Elixiron o lugar perfecto, nun dos barrios crecentes de Sao Paulo, xusto enfrente das novas oficinas do Banco Itaú. Foilles ben, pero co tempo vendérono. Agora o local está moi cambiado, pero para eles este lugar é moi especial. De aquí saíu boa parte da súa vida en Sao Paulo. Foron anos de moito traballo, de facer contas, de dormir pouco e de tocar moito. Porque os brasileiros que viñan cear ao Batidao tiñan menú especial que incluía café con jotas e muiñeiras que lles tocaba a José. Iso sí que era unha carta. Moitas cousas nós fomos aprendendo aínda da cociña con os propios cociñeiros que viñan. Aínda non sabíamos moitas veces os nomes de algúns platos, a máis con os cociñeiros que viñeron vindo e os garzóns, aí eu fui aprendendo xa rapidiño e despois xa puxámonos a funcionar e funcionaba bonitiño. Con a gaitilla de fol miña axudoume moito, porque eu facía show así con un conxuntiño cantando e eu tocaba a gaita xunto. Entonces íbamos así nas mesas pa agradar o persoal. E as persoas que viñan unha vez xa traían outras pa que visen aquel instrumento meu alá, sabe? Porque era moito raro aquí naquela época. E isso aí foi o que me axudou moitísimo a min. A gaita de fol, eu pa onde iba, eu levaba sempre ela comigo, porque era a cousa como se fose a miña alma, sabe? Á parte do pai, unha das persoas fundamentais na vida de José foi seu irmán Ricardo Lagares, que era un auténtico inventor de contos e historias picantes. Curas, avogados, paisanos. Ricardo Lagares non deixaba títere con cabeza nos seus contos. Di José que seu irmán era a retranca persoa, un talento galaico con alma de artista. Diante dunha cámara rapidamente se facía co control das situacións, arrancando gargalladas a todo o mundo. Será que os galegos levamos a ironía no ADN? A arte que José ten ca gaita tiña a seu irmán Ricardo ca palabra. O pior é a barriga se non temos que comer, pero tocando na gaita ya vémonos distraer. Veu unha vez aquí no Brasil e ele estivo o tempo todo contando chistes. No tempo que estivo aqui, contando chistes. E quando marchou para lá, no aeroporto, contou chistes alá que eu ainda nunca tinha escutado dele. Unha vez, ele estaba trabalhando com o trator e eu via que ele punha-se marcando cousillas así na mão. Dixi, que estás escrevendo aí? Dixo, é que me acordei agora dun verso dunha canción Entonces, pa min non me esquecer, cando chegar na casa eu paso a limpo. Si José xogaba ca música, Ricardo xogaba co inxenio e cas rimas. Vendo vídeos das xuntanzas que facían na casa cando José ía pasar as vacacións a Galicia, dan gañas de sentarse con eles. A perda de Ricardo foi un tremendo golpe para todos. E cada vez que cantan esta canción que el compuxo, a historia de Manuel do Campo, recórdano con un inmenso orgullo. Para a familia Lagares é unha honra que en toda Galicia se coñeza esta canción. Como xurdiu esta canción de Manuel do Campo? Ele, eu non sei como é que ele cismou de inventar alá, inventouna e deu certo e veña. E así entonces agora ímola a cantar. Sí, en Ímola a familia. cantar, vexa ben, a familia, Aquí facemos eh. todo en familia, non? <coughs> Fina, a ver. Todo en familia. Hermanos. Ala, vamos ver. Veña. Se queren oíla, ireilles contando a vida privada de Manuel do Campo. Ai, sí, de Manuel Manuel do Campo. Ai, sí, de Manuel do Campo. E Manuel do Campo, cando era pequeno, a primeira moza deixouna cun neno. Ai, sí, deixouna cun neno. Ai, sí. Repite tamén, Cata. Deixouna cun neno. E cando era mozo foi turnar a Mieres e voltou pra casa con sete mulleres. Ai, sí, con sete mulleres. Ai, sí, con sete mulleres. E Manuel decía, eu que vou facer cas sete mulleres nas poido atender. Ai, sí, nas poido atender. Ai, sí, nas poido atender. E morreulle unha, mais el non ten pena porque aínda lle queda a media docena. Ai, sí, a media docena. Ai, sí, a media docena. Pasou algún tempo entre unhas e outras de fame e disgusto morréronlle todas. Ai, sí, morréronlle todas. Ai, sí, morréronlle todas. Non poido vivir así dese xeito, que eu a dormir solo non estou afeito. Ai, sí, non estou afeito. Ai, sí, non estou afeito. Tiña unha burra moi guapa e tan linda que a consideraba como da familia. Ai, sí, como da familia. Ai, sí, como da familia. E macho Manuel vou a xunto ao cura que se me autoriza cásome coa burra. Ai, sí, cásome ca burra. Ai, sí, cásome ca burra. Dame un bico, burra, que eu sei que me queres, non estou disposto a que me desprecies. Ai, sí, a que me desprecies. Ai, sí, a que me desprecies. E Manuel celoso e cheio de furia colleu un coitelo e matou a burra. Ai, sí, e matou a burra. Ai, sí, e matou a burra. Despois de facelo, botouse a chorar. Eu a miña burra na poido olvidar. Ai, sí, na poido olvidar. Ai, sí, na poido olvidar. E a burra de morta levantaba o rabo e soltaba flores pa Manuel do Campo. Ai, sí, pra Manuel do Campo. Ai, sí, pra Manuel do Campo. Esto sí que é un orfeón familiar, eh? As plantacións de café foron lugares de traballo para emigrantes de todo o mundo que chegaron a São Paulo. Foi o caso dos italianos, libaneses e tamén de moitos andaluces. No caso dos galegos foi distinto. Sería que non nos gustaba aquelo de traballar nas terras dos demais, pero curioso é que casi ningún galego emigrou para traballar nas plantacións. Todos ían cara ás cidades e buscaban o futuro no sector servizos. No Centro Hispano-Brasileiro de Sao Paulo, esta é unha historia que se repite. Case todos os galegos de aquí traballaron sempre na cidade. É o caso tamén de Andrés Abruñeiras, tamborileiro, de Ordes, falador, pillabán, amigo das festas e que non pode evitar marcar o ritmo cando oi unha gaita. Mira, cando chegaches ti era o mes de xaneiro. Sí. E igual che pasou o camín. Cheguei aquí que viñamos do inverno e de repente estábamos no verán. Eu pasei o Natal e o Ano Novo no barco. Oh. E desembarquei en Santos o día 5 de enero, 54. Cheguei aquí e adelgacei 12 kilos no barco. 12 kilos? 12 kilos. Non me prestaba o barco a min. Aí desembarquei. Vaya dieta fixeche, eh? E non había ninguén aquí para me esperar. Ai. Aí arrumei unha pensión en Santos. Cheguei aquí, comecei a traballar peón de cociña. Peón de cociña. Lavando, e ti que sabías de cociña lavando brasileira? pratos, é claro. Comeza por algunha cousa, non? Dis que comen aquí, que comen? Que comen aquí? Sí. Virada paulista. Virada paulista. Virada paulista é un prato, como se chama, é un prato popular aquí. E que é? É bisteca de porco, chorizo, plátano frito, berzas. E a música, Andrés? A música nada. Por que ti alá eras tamborileiro? Como que nada? Eu toquei alá con Manuel Viqueira. Viqueira. Nin máis nin menos, eh? E vouche falar as parroquias que eu toquei. Toquei en Verdía, toquei en Santa Cruz, toquei en Cavaleiros, toquei en Viaño Grande, que é campo, Lio Balde, Restande. Queres mandar un bico a Manolo Viqueira? Pode. Un beso pa Manuel Viqueira e os fillos del tamén, viu? Eles me conocen moito ben. E non é de agora, é de 1948, 49, 50, 51, 52, tocamos todo ese tempo. Deixa eu dar uma olhada nessas também. E traballar con brasileiros, con europeos, con Sí, asiáticos. no, o brasileiro, vou falar para a señora aquí. O brasileiro como cliente é o mellor cliente que ten. Por exemplo, cando o Brasil foi campeón no ano 58, no ano 62, e o Pelé, Nilton Santos, e aquela equipe toda que você non conoce, claro. Sí, que sí, como non vou conocer? Zito, Gilmar, que era o goleiro, e viñan comer no meu restaurante ali. Non me digas. Sí. Pelé iba a comer ao teu restaurante? Viña, non era restaurante, era un barciño, mas tenía jugo de naranja, tiña todo aí. Ah, sí? Bocadillos. E como era Pelé? Ti sabes que habrá xente que coñeceu a Pelé. Sí, pa mí era eu nunca pensei servir un café po Pelé. Quen diría, eu viña lá dunha aldea. En que sitios do Brasil tocaches ti ca gaita? Sí, en moitos Vou vos dicir sitios. un sitio que me chamou moitísimo a atención. No fútbol. No fútbol. Levabas a gaita? Eu levaba a gaita. Eu era o presidente do clube, da equipe nosa, non? Entonces, eu tocaba a gaita cada gol que era marcado. Tanto facía que fose Do meu lado contra os outros, como a dos outros contra nós. Eu tocáballe a gaita do mesmo xeito. Dunha vez fomos xogar contra un time que era moito mellor do que o noso. E eles marcáronnos 6 goles a 2 ou a 3, máis ou menos, non me lembro así. Sí. E eu, entonces, tocando todas as músicas alá, eu xa me cansaba de tocar contra nós. Algún gol eu xa deixei sin tocar e todo naquel día lá. Ese restaurante aí é da miña filla e do meu xenro. Entonces, nestas horas aquí, lota moito e ten cola do lado de fora, sabe? E tudo aí, é moito movimento alí. Ao igual que o antigo Batidao, o restaurante da filla de José tamén está preto da nova zona financeira de Sao Paulo. E que nome credes que lle puxeron? Velaí o tendes, benvidos ao gaiteiro. Aquí comen cada día decenas de empregados do Banco Itaú, por turnos, claro, clientes que veñen pola comida, pero tamén pola boa sona que foi labrando José co tempo. Agora tócalles traballar a Isabel, a filla maior, e ao seu home, e Juliana, a filla adoptiva de José e mailo neto, bótanlles unha man, sempre traballando xuntos como lles ensinou seu pai. Eles puxéronlle o nome do gaiteiro en homenaxe a min, sabe? Como eu, saben que eu gosto tanto de tocar a gaita de fol, desde pequeno que eu toco iso aí. Entonces, eles, pa me homenaxear a min, entonces puxéronlle ese nome ao restaurante. Emocionoume un pouco, sí, eso aí para que dá unha cousa así que... Non, eu non falei nada para eles, nin cousa ningunha, pero eu sentino dentro do corazón así, non? Porque eu enseñei a miña filla a tocar a gaita e ao meu fillo tamén. A Isabel e a Juliana, José transmitiulles, ademais do traballo, a paixón pola nosa música e a necesidade de mantela viva para as novas xeracións. De feito, José estivo á fronte do grupo de gaitas do Centro Hispano Brasileiro en Sao Paulo e a súa filla Isabel quixo seguir os pasos de seu pai na difusión da música e actualmente é a directora do grupo de danza infantil do centro. Pero si algo contaxia a José é a súa simpatía e o seu carácter receptivo. Abriunos as portas da súa casa sen reparos, ca naturalidade de alguén que xa está de volta de todo. Despois de pasar máis de media vida traballando nesta enorme cidade, agora por fin xubilouse. Acabáronse os menús, os estrés das horas punta e só queda disfrutar da vida na compaña da súa adorada Fina. Aquí vívese moi ben. Solo por ese clima que ves. Só o clima xa é medio camiño Eso xa andado. é medio camiño andado. Nós os dous. Ah, ese aí. Eu vouche Vai contar facer 50 anos en febreiro que casamos. En febreiro do ano que vén. No día 5, non? Día 5 de febreiro, 50 anos. Cantas cousas pasaron na vida. E eu non gosto moito de falar iso na frente dela, mas agora vou non hasta falar. Vai Se hoxe eu tivese solteiro e que me dixesen procura a moza que ti queiras pa casar. A primeira moza que eu Íbame procuraba encontrar a min. era ela. Ai, vaime enseñar a facer unha caipiriña. Precisamos. Ti vas querer Que precisamos? Isto que é? Ese é limón. Limón, pero non é limón como cae alá. É diferente, pois é propio da caipirinha. Vale. Para facer a caipirinha. Bótase limón. Entonces, bótase o limón. Ajá. Despois, un pouquiño de azúcar. Prestad Sí. atención, eh? Paso por paso. Con este masiquillo así, vaise masicando aquí. Así. Así. Bótase a cachaza aí, está feita a caipirinha. Canta se lle bota? Bótaselle. Iso é moito, non é moito? Non, ese aí está máis ou menos ben para ese tanto de limón. Está certinho aí. Aí? Eso. Ui, ese canto aquí está alcohol. certinho, certinho. Canto alcohol. Para ese tanto. E agora bótaselle Bótaselle xeo, un non? pouquiño de xelo. Que pode ser un pouco machacado, non? Ou non? Pode ser. A caipirinha tamén ten uns segredos que eu che vou contar agora. Sí? Vouche contar o segredo que ten para facer a caipirinha ben boa, eh? Ese é un segredo mesmo que non é todo mundo que sabe. A ver, prestad Precisaba atención. dun cuchillo, dunha faca. Primeiro, tíraselle esta parte de trás. Aquí, esa aquí, ó. Sí. E despois esta aquí. Porque aquí é onde forma un ácido. Está máis amargo aí. Máis amargo. Aí córtase máis ou menos polo medio así, ó. Aí tíraselle esto. O blanco, quítaselle. Tíraselle este blanco. Aí que está a ciencia, que moita xente non sabe diso. Porque iso tamén dalle certo amargor, non? Este dálle un amargor tamén, eh? Ajá. Pronto. Agora, miña nena, está pronto pa cortar así en fatiñas como así, fixemos como fixemos antes. Ou sexa que xa Corta sabedes. pedaciños e vai. Se facedes caipiriña tendes que quitarlle as dúas partes de diante de atrás a máis o do medio, non? E a do medio. Perfecto. Eso é un segredo que non se lle fala a todo o mundo, é un segredo profesional de quen Non se vai enterar nadie. Non va, eu creo que non é só nós dois solos que estamos aquí, só, non ninguén se vai enterar casi non? ninguén. José María Lagares naceu en Santalla de Moar, en Frades, pero nos anos 50 tivo que emigrar por o Brasil. Chegou a Sao Paulo e aquí traballou como cobrador de tranvía e camareiro. Pero a base de esforzo e ca axuda da familia, abriu un restaurante que rápido gañaría sona en Sao Paulo. Os clientes alucinaban porque José aderezaba os pratos que servía cas muiñeiras e jotas que aprendera en Ordes. Así, pouco a pouco, foi seguindo adiante criando os dous fillos que tivo, aínda que agora tamén ten unha terceira filla adoptiva de orixe brasileiro que xa coñeceredes. E todos cantan, tocan ou bailan. Son unha familia de artistas. De feito, un irmá del foi o que compuxo a famosa canción de Manuel do Campo, ca que vos ides rir un cacho. José, en cambio, sempre preferiu a gaita, en Galicia ou no Brasil. O son dunha carballeira é o mismo que o son de tocar entre rañaceos. Non, aí, non, moito mellor na carballeira lá, perto de. Hola a todos, xa sabedes que en alalás anteriores andivemos polo Brasil. Pois esta noite decidimos volver porque quedamos fascinados ca cidade de Sao Paulo, unha mega metrópole onde os galegos tivemos que sobrevivir e non foi fácil, porque os galegos que chegaron aquí a principios de século atopáronse un lugar inmenso, no que había xente de todas as partes, de todas as razas, de todas as culturas. Había descendentes de indíxenas de aquí do Brasil, había os descendentes dos negros escravos que viñeran de África, había europeos e había moitísimos asiáticos. Casi todos eles viñan para traballar nos grandes cafetais. Viñan a través dunha especie de emigración subvencionada, é dicir, que o goberno brasileiro pagáballes a pasaxe e buscáballes un traballo. Cerca da carballeira, non no medio da carballeira. Cerquiña dela, a carballeira pa lá e nós daqui, e toca entonces o sonido parece que vai entrando lá polo medio do. De ti cando tocas algunha vez vas a cara a carballeira, eh? No, sí, A túa cabeciña vas un pouco para a carballeira. Cando eu toco, eu sinto o que eu estou tocando e eu transmito eso para as persoas que están asistindo. fixo un traballo nas facendas de café. Sin embargo, os galegos, na maioría, non quixeron. Preferiron pagar a súa pasaxe e buscarse a vida na cidade, nada de campo. Sería porque eso de traballar nas terras dos outros, pois non lles gustaba. Quedaron aquí, abriron os seus pequenos negocios, cafeterías, bares, foron vendedores, foron cociñeiros, foron mecánicos. Hoxe imos coñecer algúns deses galegos. Un deles chámase José María Lagares. Está tan integrado que lle chaman xa Zé Lagares. É de Ordes, é gaiteiro e nada no mundo fixo que o separasen da súa música. O outro é Andrés Abruñeiras, que é tamborileiro, tamén de Ordes. Eles son, como vos decía, dous dos galegos que sobreviviron nos barrios de Sao Paulo, un lugar onde un pode ter de veciño a un alemán, a un chino, a un japonés, a un libanés ou a outros galegos. Así que esta noite vai haber moita beleza no Alalá, como dirían eles.